A pasada semana, a filial da empresa australiana Pivotal Metals iniciou os traballos da planta de tratamento de achiques da mina de Sanfins, paso previo ao baleirado de centos de miles de metros cúbicos de augas contaminadas con metais pesados. O 1 de febreiro foi cando a Augas de Galicia deu a autorización de vertido, depois de 7 anos de procedemento, e esa autorización implicaba, non, construir unha planta química para o tratamento das augas de achique. Ben, non sei se para sorpresa ou non, pois esta semana pasada pois, constatouse que empezaron os traballos, co cal se siguen, digamos, cos tempos previstos, en cuestión de 2-3 meses estaría esa planta xa operando e a mina, digamos, xa no verán podría estar vertendo toda esa auga que está nas plantas inundadas da mina. Dende a organización ecoloxista insisten nos graves prexuizos que podería ter o baleirado da mina nos bancos marisqueiros da ría de Murosnoia, polo que recorrerán a vía xudicial para que suspenda a autorización, que carece de avaliación de impacto ambiental. A Consellería non admitiu o recurso de suspensión da executividade, non, dese acto que entendemos que é ilegal, que lembramos que isto é unha explotación mineira que carece de autorizacións ambientais, non foi sometida a avaliación de impacto ambiental e, de feito, as obras que se están realizando ahora mismo tamén serían ilegais precisamente por non teren sido sometidas, non, a unha avaliación de impacto ambiental. E agora, obviamente, o que queda e é o que están a facer as cofradías é precisamente impugnar, non, esas decisións xa na vía xudicial, que é onde se espera que se paralice toda esta actuación irregular. Aínda que confían na xustiza, son conscientes de que se trata dunha vía máis lenta, polo que solicitarán a paralización cautelar dos traballos. A vía xudicial, un problema que ten é que pode ser lenta, digamos, o obxectivo no que están traballando os equipos de abogados é conseguir paralizar ese vertido antes de que, digamos, poida ser demasiado tarde.